o hai unha lei que lo proíba ou seguirá habiendo transfugas condicionando os gobiernos. Esa parece ser a lectura que se desprende despois de que o PP haya dado por roto o pacto. O señor Arenas remitiu unha carta ao señor Rodríguez Zapatero e outra o vicepresidente terceiro, o señor Chávez, dicindo que o partido popular toma nota da ruptura do pacto antitransfugismo feito polo Partido Socialista Obreiro Español. Culpan directamente al PSOE e para que non se repita, Feijó tiene claro que é necesario unha regulación legislativa e chegará. A reforma da lei electoral que está neste momento xa nos seus trámites imposibilita o transfugismo no ámbito municipal. Vamos allá. O espero deseixo abrir un debate no ámbito parlamentario autonómico de que tamén nos ámbitos parlamentarios autonómicos por lei se proíba o, eh, as mocións de censuras a través de transfugas. En cualquier caso, eso será ya para o próximo mandato. Que pasa mientras? Rafael Louzán pidió vía libre para incluir transfugas en las listas. Podrá? O que é legal se pode facer? Feijo insiste, o se prohíbe por ley o se incluye un apartado en la reforma electoral para que gobierne la lista más votada.